Volvemos a vista atrás e mergullámonos no rural galego de mediados do século XX grazas a Son de Aldea e as recreacións que poñen este a un cento de actores e actrices, moitos deles veciños da contorna da parroquia de Santiago de Albán, no Concello de Palas de Rei, que o viviron en primeira persoa ou o contaron os seus pais. A min me trae recordos moi bonitos todo isto, porque me recordo que miña nai me contaba. O punto de encontro e saída, Albá. De aí partiron distribuídos en distintos grupos os preto de medio milleiro de persoas que esgotaron todas as entradas. Moitos repiten. Porque nos fai reconocer un pouco as nosas raíces. Anímanos á unión. O zapateiro, a costureira que iba polas casas, cociñar na lareira, todo aquelo. Que eu recordo era pequeniña, pero e despois comer na festa, pois na carballeira, pois esas cousas eran agradables. E que lles pareceu os que viñeron a Son de Aldea por primeira vez? Espectacular, e a posta en valor de todas as cousas da aldea nos está gustando moitísimo. Este ano os participantes no Son de Aldea foron a misión, por Carballeiras, Soutos e Corrupias das aldeas de Albá, Santo Xusto e Vilafofe. Que alegría ver que todos vós van para a misión. Pues vamos ir xuntos, non que parece? Ai, Dios mío, pero que cara de pecador están algúns, non todos igual, pero ai, Dios mío. Bueno, que falta ir para ir a misión, a verdade, eh? As misións eran precisamente un lugar de encontro que servía para transmitir as novas entre unhas aldeas e outras, como as feiras ou os enterros. Pero as comunicacións daquela época non só eran orais. Tamén nos achegamos ao mundo da radio, que noticias aportaban as radios, como se comunicaban tamén coa xente que emigrara a través de cartas a cara a Argentina, Cuba, e tamén ensinais como poden ser as campás, non? Pero Son de Aldea, que xa vai pola súa 8ª edición, ten tamén unha componente reivindicativa. O manifesto Son de Aldea é para xente que vive na aldea e quere seguir vivindo na aldea e vive e é Son de Aldea dende o día 1 de xaneiro ao día 31 de decembro. Aquí hai moita xente e moitos proxectos dos que vamos participar no xantar, na mostra de artesanía, de xente que está vivindo na aldea, xóvenes que están afincados no rural. Penso que é un final precioso de Brau, Agroqueer, Son de Aldea, impresionante, eu veño todos os anos, isto non se pode perder. E para que non se perda, seguirá a implicación destes veciños, actores e actrices por un día. Se queredes informarvos, descansado un anaquiño. É a historia aproximada. Ainda que pasar cerca da tua casa con este fardelo. Pero van ben, tu irmá está facendo unha boa moza. Emilio! Ai, meu filho, a ver se tu podes ver máis. Para salvarme, dejar de ver a Dios. Bueno, o único que pensa debe ser en comer, porque tal como está un hueso de xamón, ay, se me acabo de vir da cantina do portugués. Porque é a auga da fonte da santa. Entonces era o que oía. Eche moi boa, por exemplo, se temos a desgracia que nos morda unha cobra. Pois vos, que vindes agora por estas carballeiras escuras de contos. Era unha vez un amo que tiña un bo rabaño da ovella. Ira ingrato pecador, mante Nazaré. Nos estamos descansando un pouco e de paso falamos e cantamos cancións para a misión.